No 100 aniversario do pasamento de Lois Porteiro, unha delegación da Comisión Executiva e membros, xente de Compromiso por Galicia, viñemos a Pontecarreira a conmemorar pois o pasamento deste gran galeguista, desta persoa que falaba de unha nova relación de Galicia tanto con España como con Europa como no mundo. Temos que dicir dende Compromiso que pasados 100 anos o seu mensaxe sigue sendo actual. Eso quere dicir que algo non está facendo a sociedade galega nun avance para nós moi importante, que é poñer a Galicia no marco europeo, no? Hoxe vimos aquí, facemos un homenaxe e tamén collemos o compromiso de levar as súas pretensións a unha realidade que vai vir o día 26 de maio nas eleccións municipais e tamén nas eleccións europeas, nas que Compromiso por Galicia votará o resto para ser unha forza que vertebre o noso país e que vertebre o noso proxecto de terra e de identidade propia.